PSOE e BNG irán da man para aprobar os orzamentos de Vilagarcía deste 2024. As dúas formacións asinaron este mediodía un acordo que asegura que as contas municipais terán luz verde. Froito de unha serie de sesións, tanto na Xunta de Voceiros como entre as dúas formacións, para chegar a un punto de consenso, non só a acordos do Pleno Municipal, acordos que se ten chegado por maioría, sino tamén no que entendíamos ambas formacións que era positivo para o benestar, os servizos e o día a día da cidadanía de Vilagarcía de Arousa. Como en todo tipo de acordos, ambas partes fan cesións, ambas partes pois tratan de ceder parte das súas posicións para tratar de chegar a un entendemento. Eso é o que se conseguiu, no que hoxe se ratifica. Os orzamentos ascenderán así a 39 millóns de euros. Os 35 previstos inicialmente sumaránselles ao redor de 4 millóns máis a través dun préstamo que o Concello pedirá para sacar adiante proxectos importantes para a vila. Por exemplo, o decíamos outro día, a ampliación da piscina municipal xa vai a supoñer un esforzo para esta cidade de casi 3 millóns de euros, das que conseguimos unha en concurrencia competitiva e outra vamos a ter que acudir a unha financiación de préstamo. Nos gustaría tamén, o mellor, pois que outras administracións, por exemplo, a Xunta de Galicia, pois como en outros lados, financiara na súa integridade, por exemplo, esta piscina municipal. Pero como non é así, vamos a acudir a un préstamo. No marco das negociacións, os nacionalistas aseguran que conseguiron que se atenderan máis do 90% das súas peticións. Por exemplo, a relativa a entrar a formar parte do Consello de Administración da Autoridade Portuaria. O PSOE cederá o seu posto a un dos concelleiros do BNG. O PP manterá o seu lugar e os socialistas continuarán tendo representación a través do Estado. E de alguma maneira nos situamos de novo na casilla de saída do que foi o pleno organizativo hai agora un ano, no que o Partido Popular naquel momento conseguiu ese posto no Porto. Hoxe somos nós os que tamén vamos ter voz aí no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, e en este caso non vai ser como figura decorativa, sino para facer valer os dereitos, as opinións e as necesidades da cidade de Vilagarcía. O BNG conseguiu incluir tamén que poida contar con persoal de confianza para facilitar o funcionamento do grupo municipal. As contas serán aprobadas no vindeiro pleno ordinario que se celebrará o mércores 24 de xullo.